Imos comenzar, dar as gracias aquí a Salva por ter a capacidade de crear este lugar máxico e de que podamos vir e sentir toda esta maravilla, identificarnos co bosque habitado e no meu libro está o bosque para ler e para sentir e para ser o millor cada un de si mesmos, que identificándose cada árbore, cada persoa e cada lugar. E este lugar é lindo. E dou-vos as grazas por chegarvos hasta aquí e a Salva por contribuir a que se dé a conocer esta historia do meu primeiro libro, que penso seguir non nesta liña, pero en outras liñas, facendo maxia e poesía do pensamento e do sentir, que é o máis fermoso que pode acontecer en cada un de nós. Sentirnos máxicos cada día, cada hora e cada instante. E vou contar a historia de como surxiu este proxecto, porque aquí Pilar quedou un pouco sorprendida de como surxiu esta historia. Esta historia surxiu fai 20 anos. O meu fillo Josca, que en honra a él estou presentando este libro, me mostrou o horóscopo celta. E dice: mamá, te vai a gustar moito este horóscopo. E eu, pois, efectivamente, gustoume moitísimo. E digo, nun momento que estaba de baixa no bon sentido de ánimo, que me pasaran unhas pequenas cousas, e eu son das persoas que nas baixas sempre empurro para coller impulso en outras cousas lindas para transmitir a positividade da vida. Entón, dixen, pois por que non vou a facer unha historia con este horóscopo arbolar e crear unhas poesías a cada árbore? Entón, empecéi, digo, a ler o horóscopo celta de Berlambert. E digo, que hermosísimo, fai 80 anos que ela era antropóloga e sigue sendo, ela está en outra dimensión, imagino. E entón, empecé a crear os poemas e empecé a sentirme moi a gusto, porque era como identificarme con cada árbore e con cada persoa. Entón, eu empecé a crear e sentir esas vibracións que cada árbore me transmitía a través das persoas, porque ademais coincidía de que todas esas persoas se identificaban con esa árbore, o mesmo que aconteceu agora que estaba lendo o teu Pilar e que estaba lendo de Salva. Entón, eso me fixo sentir moi ben. Entón, presentei o proxecto, pero non era válido a quen lle presentei o proxecto. Me dicía que sí, que podía ser e tal, pero non. Pero logo, un bo día, alguén me falou de Rocío, a miña editora, e me dice, ela pode xo resolver. E de feito, así foi. O resolveu de tan boa maneira que ela mesma sacou as fotos das árbores, cousa que me fixo sentir moi satisfeita, porque foi unha identificación moito máis nítida e moito máis actual deste horóscopo arbolar, porque son árbores que están na nosa terra e nos lugares que vamos habitualmente. Entón, a partir de aí, presentamos o libro, que tuvo moi boa acollida, precisamente en Monforte, fai un ano, e esgotáronse os libros, fixemos, porque é unha autoedición, pero logo, pois, fixemos outra edición, e agora outra terceira edición, e non pretendo vender pero pretendo chegar ao corazón de cada persoa que se identifique ca súa árbore. Entón, como estamos en este lugar máxico,
do bosque habitado, a xente xa sinte as vibracións, porque eu mesmo agora en este momento estou sumamente emocionada e é porque algo está vibrando a través dos meus pés e quero que a xente que aquí estamos que o sintan, pero non que o sintan, sino que teñan esas vibracións para transmitirlle a todos os que están ao seu carón e que lle transmitan ese cariño e ese amor que nos transmiten as nosas árbores. E nada, bueno, agora podo ler algún horóscopo de algunha persoa que teña interés de saber cal é a súa árbore e entón xa fluye esa enerxía a través da miña voz e cas árbores que corresponde a cada quen. Bueno, se queres interviño tamén un pouquiño e contolles un pouco como foi esta terceira edición. Pois sí. Nesta terceira edición mellorámola un pouco facendo uns camiños polo bosque, porque non quixemos poñer nos índices as datas das árbores, porque senón cada persoa que compraba o libro iba directamente á data e miraba o seu horóscopo e non vía o resto do libro. Nesta edición o que fixen foi agrupalos en camiños, e dentro de cada camiño do bosque pois metín 7 árbores. E aquí pois é moito máis fácil xa agora atopalas, o sea, teríais que ir, se tedes o libro na man, teríais que ir aos camiños do bosque, o índice, e aí sí que poñería as datas para atopalo antes, non fai falta que recorrades todo o libro. Despois decir que, bueno, que é verdade que os antigos celtas, a xente que vivía aquí adoraba as árbores, igual que as augas, eso, pois os ritos paganos foron sustituídos polas cristianos, non? Obrigáronnos, pero sempre, aínda que eu tamén me sentía moi atraída por as árbores, hasta que fixen a estudiar fina con esta, non me din conta de que realmente dos que nos privaron, o sea, é que desde que eu son pequena ata agora taláronos todos, apenas quedan árbores senlleiras, apenas quedan, non? E isto permitiume encontrar no mismo pobo meu árbores de máis de 300 anos agochadas que eu non sabía onde estaban, o sea, descubrías a base de que me dixo un amigo, oye, mira, sei eu donde hai tal, e vas e buscas e bueno, e valoralas moito máis, non? As fotografías todas fixeches No, aquí? todas non son miñas, exactamente, hai unha de el, que había dúas no edición anterior, pero mudamos esta porque era a que tiña a leña, que era do pradeiro que tiña a leña, pero ao final quitámola porque alguén dixo non sei que, bueno, ao final non sei por que a quitei, porque ao final tamén Bueno, porque tiña que ser mudada a de da alguna falla é maneira. unha falla Desa de Rogueira. da Devesa de Rogueira que fixo el, que é moi difícil atopar unha falla aquí en Galicia. En Vigo hai, pero... Sí, pero aquí non monte. E depois hai unha que mandaron do País Vasco, porque tampouco se atopaba aquí. Que unha falla? Unha halla? Sí. Sí, mira, nesta puxen ya a sobrevida de Santiorxo, unha foto que fixen este ano mismo, que tamén esta sí que é milenaria. O sabugueiro, que é tan medicinal, non? Sí, que de... E esta é a do País Vasco, que é o carpe, ves? O carpe tampouco atopaba, e ao final isto é unha foto que unha amiga me fixo o favor de ir na bici e lle fixo esta tampouco é miña. E o Serval de Cazadores tampouco é miña, porque xusto cando nos enteramos cal era, porque tuvemos aí nas traducións uns pequenos problemas que nos confundimos cas árbores. Sí. Bueno, isto foi un aprendizaxe para coñecelas claro, e si que hai Serval de Cazadores, hai moitos por aquí, pero claro, que son arbustos. O Serval de Cazadores, es que era lo que decíamos, antes lo hablamos. Sí, he visto unos cuantos personas. Llega a ser, pero normalmente aquí es más arbusto. Sí, que es arbusto, no, zona sí, no sé, está en el tercer camino. Sí, a ver. Ese soy yo. ¿Eres tú? Vale, pues que está en el tercer camino de la mitad hacia el final. 5. Sí, esta comprei en stock destas de comprei porque xusto si que ali en Monforte alrededor do castelo sí que hai na subida, pero cando xa tiñamos o libro preparado, pois xa non estaba en flor, entonces non luce.
E despois este ano vina no viveiro de Bóveda, pero é o das flores blancas o que vin, non vin o das vermellas. Entonces, pois digo, pois xa deixamos esta que estaba. Bueno, Pero pero unha para- aprendizaxe para saber Sí. onde están e nos lugares que están e no India hai sí, estaría moitas guai. moi lindas, sí, sí. Bueno, o Sí. importante é coñecela e disfrutala e identificarse con ela, non? Porque así é unha maneira de plantala, si temos horta, e poder cuidala e ver as cualidades e as virtudes que ten, porque cada árbore ten moitos secretos para descubrir e moitas variedades, porque eu sorprendínme de unha árbore que tiña 200 variedades da árbore. Unha das que están aquí. Sí, foi increíble. Digo, bueno, como pode ser eso? Pois, digo, bueno, podía estar estudiando medio ano cada variedade e saber as propiedades que tiña, non? Por exemplo, o chopo, que queríamos poñer o Chopo chopo blanco. pero tiña que ser o blanco. Eu fixera unha foto super bonita este ano para poñer, pero non valía porque era chopo negro. Non valía, non? Ou este cedro, por exemplo, que ten 15 niños de cegoña nas súas polas, sí. Este está na granxa dos Robles en Veiga. Non sei se os coitas falar dos Robles. Gil Robles, sí que os coitas falar de Gil Robles. Da familia. En Veiga, En Puebla, pertenece a Puebla. Ah, pues está ya. Sí, e bueno, pois recolle árbores de moitos concellos. Incio, está aquí cerca. De Quiroga, No, Incio, sí, bueno, queda cerca de Bueno, Sí. cerca... de Folgoso. No. Sí, ya, sí, no hace mucho, son 100 años, ya calculo cómo vais aquí con los tiempos y las distancias. No me hago una idea de cómo medís. Mira, observar, aquí temos un serval aí. Ah, qué bonito. Sí, mira que fermoso. Mira, Qué no, es que bonito. pena que ¿Esto non dónde mandaron. es? Bueno, Nada, de esa de Robeira. Qué cosa más Sí, bonita. Era no. bastante máis bonito que este que temos aquí, pero bueno, non. todo La Devesa chega. da Robeira. Rogueiras. ¿Y eso dónde está? Sí. Folgoso. Ay, Ah, yo quiero en ir Caurel, ahí. en Caurel. É un dos últimos Ah, bosques ahí tengo que ir. que Qué hai. bonito. Mira. Sí, bueno, sí, desde aquí sí. Bueno, Sí. outro. Bueno, pues podemos empezar dicindo as datas de nacemento. Bueno, yo Luis ya me lo leyó. Sí. ¿Qué eres? Sí, ya no me lembro. Fuera, y como yo ya tuve mi momento. Penso que sí, sí. Bueno, o de Ilduara, que eu non me lembro tampouco. 72. Sí, pero a A data de página. nacemento. Sí, a data, no, a data. Sí, os 70. No. O día. o día e o mes, o mes, o ano non importa. Nos non 13 de agosto. deixamos anos, temos todos os anos. El tiempo. El tiempo no existe. No, por eso Es un digo. rollo, es una cosa más. 13 de agosto. 13 de agosto. Como vamos a saber o 13 de agosto, se non lle puxen as datas. Hai que mirar todo o libro. No, si miramos aquí. A ver, un mira un camiño no bosque, vou mirar o segundo camiño no bosque. O segundo. Sí, vas mirar o primeiro e o terceiro. 37. Miramos aquí o. Creo que estoy aquí. O 13 de agosto nem a casi. ¿Ah, sí? No segundo camiño non está. Pero, Si non está no segundo, ten que estar no terceiro. Ahora miramos. Hablas de otro... No estás. Sí, o que pasa que a veces... O 13 de 8, mira, o chopo blanco. Sí, pois o O chopo Hai blanco. incerteza. Es que no. Hai incerteza. Que galaico es eso, ¿no? 71. Si no, ela é... Tiene que ver con Esa Galicia. sería o colmo. Sería... Despois lemos o de Luís, que estou intrigada por saber a árbore de Luís. Es el piñón. Salgueiro Chorón, o chopo. Bueno, Pero el pues chopo mira, blanco es la chopa. dice... Es que en la madera, en el chopo hay chopo, que es y luego hay chopas, que son las hembras. Dice,
que son las que sacan ramas y que se le quitaban las hojas para los cerdos y tal. Sí, sí, sí. No, ese es el Eso, chopo. negrillo. El chopo del país. No, pero ves, aquí en esta zona da maño de comer negrillos. Claro. Sí, Cando era pequeno estaba en negrillo. Sí, pues mira, dice o chopo Almo. branco. Se será con Negrillo. Negrillo, sí. Pero volve a haber negrillo, non hai, non sei. Están secando, medran hasta unha altura e... Unha altura por De feito, a que Sí, temos porque aquí o negrillo teñen o- foi na feira de Altri, o sea, na manifestación de Altri, que me deu por mirar para arriba e vin, eu levaba buscando un negrillo bello, porque secaron todos cando veo a peste esta. A E peste atopei no non. ali en Santiago. Eran Non os foi a peste. escarabellos os As que... peste non. Foi desde que Foi un fungo. abriu a Manesitas, que é o que en de... Pero en que época? No, Rural. foi en toda Europa. Foi un fungo que foi por toda Europa. No, Sí, no, sí, sí. foi Pois moito aquí antes. dixeron que fora a porque estas os cambros, 40. claro. Que va moito antes de Que era Manesitas, moito antes. Sí. Sí, bueno, cando era pequena había moitos. No, cando había pequenos xa fora pestes. Meu abuelo tiña un montón No, de pero ali, e viña, morreran na todos. nosa aldea había os grandes hasta aí ben pouco. Aí ben pouco. Eu Hai teño moitos un anos en antes Pombeiro que é o morreron máis os grosso que hai De hecho, aquí no En toda Concello la de zona de Ferreira. Castilla. Que nos abraza con dúas persoas. Está vivo, está vivo. Sí, tes que vir un día ali a sacarse unha foto, porque xa esgazou unha pola do peso que tiña. Bueno, pois voulle ler o chopo branco a incertidume de Ilduara. O chopo branco, como símbolo do horóscopo celta, representa a flexibilidade, a reflexión e a sensibilidade. Dou fe que sí. As persoas nacidas baixo esta árbore destacan pola súa capacidade para adaptarse e superar obstáculos e así como pola súa profunda comprensión das emocións e da súa creatividade. Gran flexibilidade e adaptabilidade, sensibilidade, capacidade e empatía. Creatividade é hábil en resolucións dos problemas. Xa sabemos que fai un... E aquí vai o meu poema, O teu decoro fai que sexas un valeroso apoio. Os teus fortes sentimentos impiden demostrar a túa valía, guardando para ti as grandes dotes artísticas, ben certo. E de gran filosofía. A túa esencia da vida é aportar grande sintonía que ti moi ben ordenas na túa vida. Oh, qué bonito. Bueno, pues a ver, Luis. a ver, Luis, que día que mes, o ano non me importa. 4 do 4. 4 do 4. En abril. En abril. Eu creo que sí, que é Pradairo. Xa os estudiaches todos. É que la tamén naceu en abril. Ah, claro, a ver. Pero logo, Claro, en abril a 2000. que día dixeches? Do... A 4, non sabemos, 61. O 4 do 4? Sí. Non. Sí, Pradairo. No segundo camiño será? No, é un 11 do 4 Pradairo, no, casi. No, non é. No. No primeiro camiño? A ver. No, no primeiro camiño non. O Pradairo non é, que empezo o día 11. Eu vou mirar no segundo, aí eu non o vexo. Inda así, facendo camiños, inda é complicado isto. Porque Berlambert tiña todo por orden, pero ela dixo, así miran as fotos. Serval dos cazadores. Serval dos cazadores. Lo é o mesmo que ti? E Sí. que está na segunda... En el tercero. No terceiro. Tienes que buscar un serval. Mira, que lástima desa foto. Página 82. 82. Pues yo voy a plantar uno. Pues sí, Entón porque tamén además eres de está abril. Luis y está esta No, amiga. porque es abril y Sí. octubre. No, porque realmente Ah, no Coge sé. octubre. Que por é eso- por eso fermosísimo e os entendía. pasados Claro, se sí. alimentan. Alimentan. Dice, Serval dos cazadores, a delicadeza. Do fe, que es delicado. Coñecido tamén como a cerdeira dos paxaros. É unha árbore que na tradición celta se asocia ca protección máxica e ca capacidade de atraer a boa fortuna. É certo.
As persoas nadas baixo a influencia adoitan ser consideradas visionarias, capaces de ver alén das apariencias superficiais e de conectar co mundo espiritual. Resistencia, delicadeza, creatividade, originalidade, apaixonamento e atractivo. Muy ¿Verdad que atractivo. sí? Sí que é certo. Ahora, aquí... Ahora o poema. Aquí vai o meu poema. Árbore de máis de media dúcia de nomes, que a túa orixe europea e cos teus frotos laranxa das luz e resplandor a Galiza. Os nosos paxaros cos teus froitos fan as súas delicias e os artesáns coas túas madeiras elaboran xoias orixinais imperecedeiras. Fermosa como se foses unha deusa, alumeas os que o teu pé se sentan, invadindos de paz que ti desprendes a través do teu arrecendo. Digo que, además, oye, es curioso porque es diferente, pero tengo o mismo. ¿Qué pasa? A ver o teu, que día? El 25 de noviembre. No es, eu ando por Vou mirar o terceiro, veña. É o terceiro? Non sei, vou mirar o terceiro camiño, a ver. Vou para mirar o axudar. primeiro. Bueno, ele é moi Yo hábil miro el mirando. segundo. Sí, ele é moi hábil mirando. 25 de noviembre. Que seguro que é bibliotecaria. Yo soy el... Ni de cerca. No. A ver, El segundo no es. ¿no? Pues logo ten que Que ser o dixo de primeiro. novembro, o día 14? 25. Yo era el Tilo, ¿verdad? Sí, ahora vou ler o de... No, pero digo... No, que me saliu aquí, Ahora vou ler o teu e logo despois... No, aquí tampouco No, xa. Dime a páxina de... No, dije que no era de... Mira, es 25 Ah, sí, de noviembre. o Freixo. Sí. Freixo. Qué bonito. Bueno, despois, a ver, Está en el tercer que páxina. Sí, o Freixo. Leo o teu, que nunca me lembro o teu nome. Teresa. O Freixo, ambición, 87, ambición, Pero moi ben, pero moi... No bon sentido da palabra. Non é ambición Este Freixo está no Pazo de Tor. Sí, Este este fixemos é este ano. fermosísimo, É sí. precioso. Bonito. Tiña Sí. outro que fixera vallanos, pero Sí, este... mira, Por la parte de atrás, ¿no? sí. No, ¿Dónde de diante, xusto na entrada. Mira qué bonita Sí. foto. Va a ser una pasada. Es que Sí, ese yo sitio es una de árbore... pasada. Él la sacó, Sí. Impresionante ese Árbore lugar. fermosísima. Sí. Y el lugar que hay más adelante del Pazo de Tor. Atrás. Sí. Ahí hizo Carlota un año un festival de Joder, qué teatro. guapo es eso. La primera vez que vinimos nosotros aquí yo me quedé alucinada con el sitio. Sí, é moi lindo, Espectacular. sí. Era listo. Bueno, pues vamos ler o de Tereixa. Pues es gratuito y es impresionante. Y te lo enseñan. Sí. Yo no sé dónde. Antes de- Xa che digo eu, Es fácil, yo llegué sin GPS. Sí. Bueno, o Freixo, a ambición. As persoas nadas baixo a influencia do Freixo no horóscopo arbolar celta son frecuentemente vistas como creativas, intuitivas, adaptables. As súas habilidades de comunicación e empatía son destacadas, aínda que poden enfrontarse a desafíos relacionados ca sensibilidade emocional e a necesidade de establecer límites claros nas súas relacións persoais e profesionais. Acertei ou non, Teresa? Total, é que é increíble, dice. Sabiduría, sensibilidade, empatía, adaptación, flexibilidade e intuición. Tal cual. Protectoras, creativas e orixinais. Do fe que sí. Ahora vades escoitar o meu poema, que a mí me encanta porque é increíble como coincide co que di esta Berlambert. Que a túa personalidade e o atractivo singular agradas os amigos como os coñecidos. O teu carácter vital é unha proposta sin igual. A túa intelixencia procurana os que dela carecen. A túa conducta é amistosa, aínda que no amor es cauteloso sin razón. Buscamos en ti agarimo sin condicións, sentindo
un bon remanso. Gracias. Qué bonito, qué bonito. Nosotros vamos a leer o de Salva, Ah, o Tileiro, que él no, el decía... de Joel. ¿Cuál era el de Joel? Ah, bueno, de Joel. 21 do 8. 21 do Que 8. nos gustaría saber qué árbol. A ver, o 21 do 8. A ver, Pilar, Voy, ya. recurro a ti para rapidez. Eso fue por ahí. ¿Dónde? No, sí, más o No, menos. no, eso Si foi unha... Sabes que é o timbre, que chamaba aí a porta. Ah, eu timbre. Sí. Hay un No, é o timbre. teléfono. No, ¿de quién? Ah, es tu teléfono. ¿Qué era? 21. El del 1 del 8. Al 4 del 8, al 23 del Él 8. mismo ha El filtrado Pedro, el timbre. optimismo. Ah, sí, mira, ve. El optimismo, Sí, sí. espera, ¿dónde está? Pedro. ¿Qué pasa? Segundo camino, ahora te lo busco. Ah, aquí está. Ah, Sí, lo son- digo. Pero é moito máis fácil encontrar os camiños, e iso que o índice dos camiños está mal feito. Está en la página Es buen 53. sí, Pero sí. cambia el árbol, creo. Cambia, sí, Sí. depende del día. Dice- Como la flexibilidad, ¿no? A ver. O cedro, o optimismo. O cedro como símbolo no horóscopo celta representa a confianza, a fortaleza e a capacidade para inspirar os demais. Ah, qué bien, ¿no? Sí. As persoas nacidas baixo esta árbore destacan pola súa seguridade en sí mesmas e a súa habilidade para liderar a súa capacidade para adaptarse ás novas circunstancias. Que máis podes pedir, Joel? Sí, sí. As persoas nacidas baixo a influencia do cedro adoitan ser vistas como seguras de sí mesmas, fortes, con gran capacidade para inspirar os demais. Ole. Que máis queres? Que máis queres? Ves? Salva, mira, por eso está aquí. Gran, un compañero inspirador, Sí, ¿eh? gran seguridade en sí mesmas e confianza, capacidade para inspirar e liderar os demais. Que máis podes pedir, Salva? Adaptabilidade e fortaleza ante as dificultades. ¿Qué más? ¿Ves? Porque- Total, Total, mira, es que da Los clavos. tal cual, tal cual. Ahora digo o meu poema. A Venga, ver por que sale. favor. De pintoresca beleza. Toma. Coqueto, buscando sempre boas estrategias ca túa enerxía. No queda otra, ¿eh? Cautivas a todos os que te miran. Vale, me vale. O teu optimismo é tan grande que te fai admirable. Anda. Polo cal, tes boas amizades. Para os que te queren conquistar, faz o posible para enguedellar. ¿Y qué significa eso de enguedellar? Que, ¿cómo? Enguedellar. Enredar. Entendiches? Para os que te queren conquistar, faz o posible para enguedellar. Pero entonces me fue difícil, ¿no? No, enguedellar é Los lías, os que, los lías. claro, os Bueno, que te queren sería un pouco conquistar, así, o difícil. os lías. Los lías. Porque ti sabes moi ben a tua estrategia. Vale. Mira que bonito, Cedro, y con tanta cosa, pues sabes, ahora vamos a ver lo de Salva, que ya lo perdí ahora, lo tenía aquí, era Sotileiro. Kilo, sí. Sí, vamos a mirar aquí el número. Ay, qué nervio. Ay, ¿dónde era? En la 19. 19. Esa tiña é la engravadiña. No, pero sí. Es una Debo habilidad. unir al teatro. En culturas europeas, o tileiro é considerado un símbolo de protección e amizade, do fe que sí. É frecuentemente plantado perto das casas e lugares de reunións como siñal de boa sorte e armonía. Totalmente. As persoas nacidas baixo a influencia do tileiro son soñadoras, inda que tamén conformistas. Bueno, moi conformista non, pero tamén se sabe conformar cas cousas. Cuando no queda otra. Dentro do que hai, no, pero hai xente que ao mellor se pelecha ou se Pero muy ve. conformista no soy. No, moito non. Ya te digo. No, pero tranquilidade, serenidade, intelixencia e análisis, empatía e sensibilidade. Eso. Eso sí. Totalmente. Acabo de ver. E aquí o poema. Luces o mesmo con a deusa maternal e protectora, pero implacable ante os tribunais, Sí. tratando con xusticia e con amor para defender a razón.
E inda que ás veces perdas o corazón, retomas a calma para a xente que confía no teu bon facer, dando pé e suavidade de conseguir un alma xemi, apostando unha vida plena. Total. Espera, e o poema leichelo, non? Porque si non dá gusto. Claro, é que era isto que estaba lendo. Estás É que despistada, se identifica tanto o poema co de Bergman Berry. É que me Que parecía... é increíble. É Porque esta poema que eso, me sorprendida como podo asociar como puiden esta fai 20 anos que fixo uns poemas relacionados cas árbores e cas persoas. Pues están, vamos. Sí. Sí, é moi lindo. Que era? 15 del 9. No era, porque es el 25 del 8, no era el 6. Nunca he estado... 13 del 9. 15. Cuando estoy... 15 del 9. O Tileiro tamén. Eso Tileiro, ¿ves? Bueno, pues Yo sabía porque cuando empezaste a leer... Sí, porque eu lincho unha vez, pero así moi de pasada. Pois o mismo que Salva, mira tú, que... Pois faltanos Tileiro, Suso e Álvaro. Bueno, pois a ver... Herminia tamén nos falta. O Tileiro, tú tamén eres... Sí. No, es que tiña que ser, por a maneira que de ser dela, Que parece más coincide. un teano, coincide más con el tilo, ¿no? Non coincide, bueno, por as características, Ya. porque é unha persoa moi... como a ti, que... Bueno, no entremos fai en proxectos, detalles. no, fai Entremos. proxectos e levaos a cabo, me entendes? Con calma e serenidade. E intenta, pois eso non todas as persoas que fan, que elaboran un proxecto teñen esa capacidade de leválo a cabo con serenidade e con armonía, Eso... Bueno, cuando tienes interés. No, todas as tienes persoas non interés teñen esas capacidades. Y te gusta lo que estás, pues lo No, haces. pero hai unhas que teñen máis capacidade para... Sí, bueno, para... cada uno tenemos unas cualidades. Por eso, ¿no? Digo que eso é unha cousa que cada un ten... ¿Qué pasó? Nada. Que yo creo que non todo el mundo quiere hacer proyectos. No, Claro, por eso. Todos temos La vida es os un proxectos da vida, Ya, é pero un me refiero que proxecto, no a todo el vida é un mundo proxecto. necesita... Como levas a vida? hacer cosas para afuera. Que a lo mejor Sí, es tiene razón. complicado. bueno, no, pero no yo solo te digo, para la afuera. vida es un proyecto. Claro. La vida... Pueden ser cosas Todo lo tuyas que hagas personales es un también. proyecto. en el fondo. Bueno, pois o dela xa é o mesmo co Sí, co sí, de Te dejo Salva. responderme en todo el rato. Porque luego Sí, a ver, No tomo a data respuesta. de Suso, que día Qué naciches? raro. Vamos a ver. Oh, Eu como, no! como antes non me, Lo acaba de decir, como antes non me claro. presentei, porque cheguei un pouco así despistado No, eso mareado, está ben. como estás mareado. Pero mira, aquí Salva e me esta presento- moza, o Tileiro ahora xa te fixa me sentar. presento agora. Muy bien. Eu me conocen por Suso Talento. Sí. Suso Talento, Como nome qué bueno. artístico. Sí. Ahora son Jesús Fernández López. Va. E nacín cando as árbores estaban espidas e dormidas. Invierno. O 13 de decembro. Ah. El 13 del 12. Y, ¿cómo es? José? ¿Por qué talento? El día de Santa Lucía. No, ¿por qué te A llaman? Figueira, Ah, sensibilidad. te voy a decir una cosa. Mi padre, 31. vas a Escairón y preguntas por Jesús Fernández, no me conoce nadie. Ahora preguntas Por Suso- talento. Suso o do talento, y soy yo el Suso do No me da talento. casa. Porque mi padre era el talento. Y O apodo. ¿Y qué talento tenía? Sí, Un no, apodo. Y entonces, pues yo me quedé con eso, con Suso Talento. ¿Y el talento cuál es, Suso? ¿Eh? ¿Qué talento tenéis? El público Talento. Mi padre publicitó era un libro. carpintero. Y en eso... Era le muy pus- buen carpintero. Exacto, en eso le pusieron talento. Ah, mío. Como era muy bueno, le pusieron el talento y quedó así. Pois mira, eres a Figueira, a A sensibilidade. Figueira, temos aquí unha foto dunha Figueira Sí. que está na parte de atrás da casa rectoral da Irida Meña Aldea de Piño. Que é unha foto moi fermosa tamén. Sí. Dice, as persoas nacidas baixo a influencia da figueira no horóscopo celta son coñecidas pola súa forte determinación e independencia. Tes moita determinación, Suso. Son cálidas e afectuosas, especialmente cos nenos e os animais.
teñen un gran sentido do humor e habilidade para establecer e cumprir metas. Bueno, Claro, eu trato de cumplir as miñas metas que te propón. propoño. Pois eso é estupendo. Personalidade forte e independente, familiares e cariñosas cos nenos e os animais, gran sentido do humor, inteligencia práctica. Dou fe que sí, que te sinte. Ves? Se para non é todo, pero algo se para. Ves como isto vai alineando. Os animales sempre Te chamaron. Sí, me gustaron sempre moito, sempre. Además, eu ven un animal axunto de min, ou ten que ser un moi bravo, ou senón, eu digo, hola, tal, e se queda... Pois mira como te clavo o horóscopo celta, ves? Sin saber nada de ti xa sabíamos que os animais estaban na túa vida como algo especial. Ora te vou a ler o poema que fixen a figueira. Valeirosa o mesmo con a rosa, sen espiñas pero con rasquiñas, máxica como abundante, tanto no corpo como na alma, faz sentir prazer ao mirarte, o mesmo co teu arrecendo, fai co teu pé se paren tratando de engaiolar. A túa sombra calquera pode enamorarse, senten desexos de saborearte, ollando a túa dozura, tal como si saíra unha breva madura. Sí. 11-2. A ver, Pilar, te tengo aí de secretaria. Encantada. A ver, miramos aquí a páxina. 25 o Cedro. O Cedro que xa o lemos, non? O Cedro é como a min, non? Quen é? Sí. O Cedro e Álvaro tamén, como a ti. Optimismo. Pois agora... Entonces, pero espera un momento, pero Página vamos a ler 53. outra parte do Cedro que non leiches tú, bueno, a ler eu, si queres. Sí, Unha parte que hai aquí do Cedro, en que página está? 52, 53. Tú lees el horóscopo celta. Sí, o principio. No, es que ahí está escrito lo que dice el horóscopo celta. Sí, no, esto que dice Berlambert. Sí, lee tú, si queres. No, eu vou escribir, no, eu vou ler outro que fixen eu, outro cacho que... Ah, no, si o do Berlambert. No es tan luminosa. Aquí está diciendo el lado luminoso. O cedro é un árbore densa e ornamental, de rara e pintoresca beleza. De xeito admirável, sabe alzarse a calquera situación da vida, aínda que desexa para sí o mellor benestar posible. Ten unha saúde excelente. Non é tímido, senón que ten unha leve tendencia a mirar aos demais con certa arrogancia. Seguro de si mesmo e decidido, impaciente e irritável. Ás veces gustalle impresionar aos que os rodean coa súa constancia e as súas actitudes polifacéticas. Isto non lle resulta difícil, sobre todo no campo musical. Non sabía esas cousas de ti. En todo momento ten confianza en si mesmo e os pequenos fracasos non o desaniman. Sempre alcanza as metas que se propón, incluso no eido dos sentimentos. A parella atopa un firme apoio no seu optimismo. É que dixen de ler, pero non trouxen os lentes. Non me ten conta. A pesar de todo, o anterior, o cedro é moi difícil de satisfacer. É moi selectivo e en realidade pasa toda a vida agardando o seu grande amor. Na súa profesión e no traballo demostra cualidades directivas, pode tomar decisións con rapidez. A pesar do seu desexo de aventuras, leva xeralmente unha vida profesional normal, aínda que bastante axitada. Berlambert, 1987. Eso foi o que dixo. É que teña estimatismo con mi amiga. Entonces, con mi amiga, con estimatismo con persona. A ver, a tua mãe aquí. A miña mãe é xa se leu tamén, acabo de verlo aquí. Sí. Creo que é Tileiro tamén. É a Figueira? Tileiro. ¿Cuál es mi oscuridad? Bueno, pues luego se sé. De la oscuridad del tiro, ¿o qué? 15 o 3, sí, Tileiro. Yo me voy, venga, chao. Tileiro.
A ver, que alguén lle lea, porque eu non vexo sin as lentes, que lea a parte. Sí. Claro, es que esa la parte guay y ahora Venga, pasamos a tierra, ¿no? Sí. Dijiste nada, estoy yo aquí haciéndolo todo y te tengo al lado. A ver, nalgúnas culturas europeas o tileiro é considerado un símbolo de protección e amizade. É frecuentemente plantada preto... Hay que leer esto. No, eso es. No. No, porque ya lo leímos. Sotileiro era él Sí, y él. sí. Entonces solo vamos a leer la otra parte. Berlambert. Canto máis vello se fai, máis se alegra o tileiro. Da boa disposición e do recoñecemento de parentes e amigos. Tranquilo e sereno, acepta o que lle aporta a vida. O esforzo, a loita e o afán son os seus inimigos, posto que o seu carácter é algo desidioso, suave, compracente e con tendencia á comodidade. Soña constantemente con unha vida de benestar e con metas inalcanzáveis. Isto é o motivo polo que a miúdo disputa co seu destino. Síntese insatisfeito e quéixase. Acertouche total, Bueno, somos tres cotileiros. O sea que aquí Esto es un lado oscuro. a pesar disto, isto é un poquito lo negativo. A pesar disto, é convivencia con el. É doada e agradable, pois o tileiro é bo e sacrificado para todos os que son achegados. Eso é verdade tamén. É intelixente e de actitudes polifacéticas, aínda que as súas capacidades nunca se desenvolven plenamente, pois carece de constancia. Bueno, aí confundes un pouco. Porque Aí depende. Eso depende. Somos tres, Salva, yo y ella. Son tres. Bueno, tú xa te... Para lo que me gusta soy constante, sí, pero... Si pode evadirse. Con los años he aprendido a ser más constante, pero realmente constante no soy. Pues yo A ver, me cuesta... Yo creo que sí. Tú eres constante. Bueno, aquí estamos hablando del horóscopo central, pero tenemos ascendentes, los planetas colocados ese día, es todo modificable. No es una persona determinada. No, a mí esto me marca para toda la vida. No, tranquilo. Podemos hablar después de esto, si a ver cuáles son los... Que no te define. Es como te lo puedes currar. inteligente. Mira, De actitudes, ainda, bueno, que son cousas, a ver, algúns tileiros chegan a causa da súa disposición a queixarse, a certo nivel de extravagancia. Ahora te están llamando extravagante. Outros achéganse intensamente a outras persoas, se as consideran almas gemelas. No amor, moi poucas veces atopan a felicidade soñada. Los tileiros Atención. Cuidado, o tileiro é moi celoso. É moi celoso. Venga, los tres tileiros. Sí. Ahora falta que outro pillo. No, lo dije. Bueno, que es igual que él. Es el cedro, creo. El cedro, xa lemos a parte do cedro. Yo no soy celosa. ¿Pero qué son los celos? Sentimiento de posesión de algo que hace y que no quieras perderlo. Puede ser una persona, un animal, Pero una ropa. si encuentras un alma gemela no puede haber celos porque es algo que no es, ¿sabes? Claro, es la confianza. Ya, pero mientras no la encuentras, tienes celos. ¡Qué bien interpretas! Trae una bola que yo conectaba con algo.
Ahí tienes el tarro de miel que conecta con otro planeta. Eu quedo solo coa parte boa, ni xa non me lees outro. Vamos a ler entón agora o de Fina. O da Fina que é moi bonita, además hai unha foto daqui de Pantón. É o ciprés. Sí, Es son verdad, ciprés, sí. ¿Y el chico? Es verdad. Tú. Igual que tú, sí. Cedro. El cedro. Tú también eres cedro. ¿Y qué era lo tu parte, vuestra parte chunga cuál es? Para mí es chunguísima. Mejor no leer. No existe. La parte chunga es chunga. O sea, la que hizo el horóscopo celta no era tan generosa como tú, ¿eh? No. Bueno, pues ten que haber o contraste, ¿no? La parte buena. Sí, claro. La nuestra parte chunga, ¿queréis verla? Es jodida, ¿eh? Veña, A lo mejor luego no nos queréis hablar. Nos echéis del grupo. Nosotros, Serval de Cazadores. No, ¿Quién es Serval de Cazadores? Era él, yo y alguien más. 83, leo eu a parte No, porque esa. coincidimos. Esa. Sí, Quero saber se son máis bueno do que se Mira, 83 leo eu. Dice... ¿Y tú aparente coincides? flexibilidade... Aparente. Mira, o Serval de Cazadores. Aparente flexibilidade do Serval de Cazadores. É que cada vez que falamos con Álvaro entramos no todo. Engana, pois na realidade é forte e resistente e é capaz de permanecer firme, forte os golpes do destino e os temporais da vida. E inda que a súa face de encontrar máis a miúdo o sorriso é máis fácil que na súa face da vida encontra máis a miúdo o sorriso que as vaguas. Calquer mágoa propia ou allea sofre intensamente. Pero esa é a esencia, cheo de atractivo, alegre, prodigioso e de dons pola natureza. Pero esta é a parte mala. No, espera. Bueno, por eso, a pesar de que a ignorancia o egoísmo esfórzase por atraer as miradas e tomar moitos asuntos baixo a súa xurisdicción. Ama a vida, o momento, a intranquilidade, incluso as complicacións. É dependente e independente ao mesmo tempo. Ás veces tamén se complica a súa propia vida con disertacións e análisis innecesarios. O seu bo gusto e a súa exquisita delicadeza facilítanlle moito a dedicación ás profesións artísticas, mira, pero tamén pode ter grandes éxitos noutros campos. No amor reacciona dun xeito sorprendente, con moita paixón, grandes emocións, e inda que así moitas veces séntese insatisfeito. A muda de parella. É moi agradable en sociedade, pero nunca perdoa os erros tanto alleos como propios. E xeralmente é el quen remata as relacións. A causa da súa sensibilidade sería capaz de prescindir moitas cousas si crese niso. A causa da súa sensibilidade sería capaz de presentir moitas causas si crese nelo. Espera, no, el final. Mira, é moi agradable en sociedade, pero nunca perdoa os erros. Sí. O final de toda a causa a causa da súa sensibilidade sería capaz de presentir moitas cousas si crese nelo. Como dixeron fai moitos anos. ¿Cómo? Nosotros. El Serval. Si ti tes moita sensibilidade, sería capaz de Él y yo. Me decía... Tienes que creer. Sí. O Luis y Pilar. Tenía que trabajar. Pues mira, se acertou esta muller.
É que dice Totalmente. debilidades, además que o puxen en 3 líneas. Rencoroso, intranquilo, excesivamente sensible. Sí, sí. Yo sí. Yo sí. Sí. Rencorosa en cierta medida, pero no. Sí. Sí, Ya sí, non sí, olvidas. sí, É que non se pode olvidar. sí, Despois sí. vamos a facer, é que non. Pero en xeral, Como inda alguien te haga que... algo, bueno, está ahí, No, pero ya. no, ¿Cómo se pero llama a ver, aquí alguien es capaz, si alguien te hace una cosa que te hace daño, yo puedo volver a hablar con esa persona y todo, pero si se rompe la confianza, quiero decir, no. Claro, No. pero yo creo que eso todo el mundo, supongo. Ya. Pero bueno, con el tiempo también eres capaz, a mí me ha pasado, de disculpar, porque te das cuenta de que el ser humano... Ah, yo perdono, pero no, Pero que el ser pero... humano... Ya, Pero la heridita me queda ahí. Bueno, pero quiere decir que igual. Cicatrices, una pero relación no. con ella, pero ya no te irías Sí, a... o sea, no voy a Claro, ser súper porque colega de la os muerte. niveis de cada persoa, No sé. é dicir, No me tú parece tampoco una evolucionas mala de unha maneira. Yo no le voy a hacer nada Y malo por a un nadie, camino. no sé, Ya, pero ya, si ya. me- por el sapo- Entón, esa persoa Non mellor vuelvo, que me actúa des. contigo, ela non medrou nin evolucionou en ese sentido. Entonces reacciona desa maneira porque non evolucionou e reacciona desa maneira. E se ti evolucionaches e medraches, podes entender que esa persoa non medrou e non evolucionou e a tratas como tal, a entendes como tal, porque eu penso que esa é a base da comunicación dos seres humanos. Non todos evoluímos da mesma maneira e medramos e aprendemos do mesmo xeito. Entón, no camiño estamos para evoluir e para medrar e para comprender, porque ese é o mérito do ser humano, poder comprender os demais para que ti non te sintas mal e non facer dano ás persoas que non evoluíron. Pero tú puedes Pero para eso te comprenderlo comprendes a ti mismo. y ya no lo quieres en tu vida. Claro, pero eso é un respeto. Claro, Dices, entonces sí. yo puedo comprender una persona que te haga algo que se supone que a lo mejor tampoco es tan grave como una traición, pero No. si no eres acorde con lo que dices y tal, pues a Nada, mí ya se a mí acabó, tampoco ya no me interesa. claro, pero... Sí, no le quiero mal, pero... No, pero tú tes que ter a capacidade, se tú evoluiches, de poderlle transmitir a esa persoa que ti estás en outro camiño e estás en outra evolución. E entonces, pues, a ele, si quere despertar e si quere aprender, é o seu problema, pero non é o teu Sí, problema. pero Ti xa tú ya no estás... estás en el camino Claro, para que él aprenda. No, para nada, pero é que eso é a base fundamental das relacións humanas. E as árbores nos transmiten eso, porque se están nunha terra que non é fértil, ou que non é a terra ideal para Claro, esas no árbores, medra, claro. tampouco medran. Claro. Entonces, eso é a base fundamental que podemos aprender das nosas árbores e dos nosos lugares. Porque, por exemplo, eu son de Pombeiro, ali hai un microclima e se dan unhas cousas e unhas árbores, por iso o que che decía dese árbol tan enorme que está na Fonte Fría, que non abrazan dúas persoas. Entón, e aí dice o compañeiro que tamén viña unha peste que os mataba, me entendes? Digo, por que este logo medrou tanto hasta que caíron as súas polas de tanto que medrou. Entón, nós somos o mesmo. Se nós miramos a nosa árbore, tú miras o tileiro non se dá en todas as terras, ou non sei que características ten que ter a terra e o lugar. Entonces, pois, eso, nós mesmos tamén non cadramos con determinadas persoas. Por que razón? Por que? Por eso que che acabo de decir, porque esas persoas evoluíron de outra maneira, aprenderon de outra maneira, ou nós quedámonos cortos con esas persoas tamén que temos que avanzar, aprender e medrar. Claro. E esa é a base fundamental do ser humano. Sí, pero lo que no es bueno ya para ti, ya no lo quieres en tu vida. No, entonces, claro, no porque tú estás en outro camiño, claro. pero ti tes esa capacidad de velo, a mellor a outra persona non. Ya. A outra persona dirá, pois mira que
Pois mira, é o teu problema, non é o meu problema. Certo, sí, sí. Entón, eu penso que precisamente se eu me animei a... No, se vai. que termine. Sí, que se vai. Me vende un libro. Sí.